O Complexo Deportivo da Fieiteira acollerá este venres a partir das 10 da mañá o 13º Torneo Deportivo Panos Brancos, organizado pola Fundación Galega contra o Narcotráfico. Participarán ao redor de 250 mozos non só de Ribeira, senón tamén de centros educativos de Rianxo, Cambados, Vilagarcía e Vilanova de Arousa, nas modalidades de fútbol, baloncesto, atletismo e voleibol. Traballar con eles dende mozos pois é importante, así que esos torneos de fútbol, baloncesto, atletismo e voleibol que se van a desenvolver o venres no Polideportivo da Fieiteira, ao final, pois van a facer que os rapaces se encontren, que se divirtan, que xoguen, que intercambien ideas, que sexan competitivos, pero tamén sempre, como dicía antes, con ese xogo limpo, e ao final, pois, este vai a ser o obsequio que todos os centros van a recibir por participar. Este torneo é a cara visible do programa Eu Saúde que imparte a Fundación nos centros educativos destes municipios, co obxectivo de fomentar hábitos de vida saudables, tomando como referente a destacados deportistas galegos. Fomentar hábitos saudables entre os xóvenes é o principal obxectivo do programa. Fomento de hábitos saudables e transmisión de valores asociados ao deporte, valores e habilidades de vida, habilidades persoais. O deporte moito que nos dá, pensamos dentro do punto de vista de prevención. Aquí estamos a facer prevención antes de que haxa problemas de consumos, antes de que haxa todas estas situacións de adiccións que ninguén desexa, o que a base fundamental é facer prevención, e como facemos prevención hai dúas palancas especialmente salientables que son o deporte e a cultura. Ademais dos concellos participantes e da Consellería de Sanidade, a empresa Congalsa vense incorporar este ano como patrocinadora destas actividades que transmiten os mesmos valores que comparte a firma pobrense. Incorporámonos a este programa como colaboradores, patrocinadores, e dende Congalsa sempre estaremos encantados de apoiar todas as iniciativas como esta que poñen en valor pois o compromiso os valores do deporte, que ao final pois o deporte en equipo, o traballo en equipo, a orientación á mellora continua, o respeto, son valores que Congalsa comparte, están no seu ADN e por iso seguiremos apoiando todas estas actividades.